Boa tarde. Moitísimas grazas por acompañarnos neste acto. Hoxe arrancamos cun proxecto novo aquí da Agrupación Instructiva de Camonco, titúlase Días de Mar, e quere ser un pórtico para a gran celebración que temos na nosa agrupación, que é a Festa da Cabria. A Festa da Cabria será o domingo 30. Que pasa? Falo máis alto. Gracias. Apuntade todo o necesario. De acordo. Para a grabación. Non estou acostumbrado aos medios audiovisuales. Bueno, decíamos que pretendemos que isto sexa simplemente o pórtico para o día grande, o día da Festa da Cabria, a notario xa, contamos con todos vos, o domingo 30 de xuño. Días de mar, é evidente a razón de ser, non hai moito que explicarnos. Arrancamos este ano, confiemos que o arranque sexa positivo e que o próximo ano tamén podamos seguir celebrando días de mar. Temos unha programación mixta de dous actos, o de hoxe, que vai se limitar a facer unha breve presentación dos contidos das exposicións e depois Carlos Galindo fará unha presentación da súa gran exposición e das súas técnicas de traballo de maquetismo. Habrá outro acto o vindeiro xoves 27, no que contaremos ca presencia de dous profesionais relacionados co mar. Estará o patrón maior da cofradía de Arraiode para falarnos da experiencia que desenvolve esa cofradía, e un biólogo que en este momento traballa como técnico. Adiante, por favor. Decía que traballa como técnico na Consellería da Consellería do Mar. Eso será o próximo xoves 27 neste mismo horario. Respecto das exposicións, que pasou? Manchame, que unha persona que é discapacitada ten que... Alguén ten chave? Que non é? Sí, sinto, perdón a interrupción. Non está por aí. Como din na televisión, estas son as cousas do directo. Se estuviéramos grabando, podíamos corregir, pero como estamos no directo, así estamos. Dicíamos que outro apartado destes días de mar son 4 exposicións, e as 4 están instaladas en este espazo, e parécenos que son 4 exposicións moi distintas entre sí, pero que de alguna forma se complementan. As exposicións, se podedes quedarvos, unha vez que remata a presentación de Carlos, podedes quedarvos a velas todo o tempo que queirades, pero teremos abertas as exposicións a próxima semana. Este fin de semana tiñamos pensado abrila, pero coincidiu que o domingo temos eleccións. Isto é colexio electoral, mañán irán a montar a mesa e a cabina de votacións, e esta sala quedará pechada, e, por tanto, hasta o luns non se pode facer a visita ás exposicións. De todos os xeitos, ao final, a pesar dos problemas que ocasionou por ter que modificar a parte da programación polo acto electoral,
o feito de que o domingo isto sexa o colexio electoral vai permitir que moita xente que veña a votar descubra o que aquí temos. As 4 exposicións, a primeira vería de refilón entrando, está aí a man esquerda, é unha exposición feita a partir de aportacións que fixo xente que vive na parroquia. O que se pretende é facer un traballo de memoria. É unha especie de pequena homenaxe a xente que traballou en relación co mar ou se relacionou co mar e que axudou a construir a un xeito a sociedade que temos hoxe. Consideramos que esa xente hai que tela sempre presente e por eso esta exposición é un pequeno tributo a eles. Toda a información que aí está exposta é información que está recollida a través de informantes. Está sin contrastar, por lo tanto, estou seguro que hai máis dun erro, hai bastantes erros. Hai uns papelinos aí diante para que o que queira e considere que hai algo que non se axusta ao correcto, pois nos deixa unha nota que a información complementaria. Da mesma forma, é un espacio que se abre e que vai continuar no futuro. O sea, que a partir de xa, calquera persona que teña información de alguén ou de algunha actividade relacionada co mar que tivo lugar na nosa parroquia, agradecemos moito que nos a faga chegar. Simplemente facer unha nota, incluso unha nota de voz a través do WhatsApp, e recollemos esa información que nos pode servir de fío para ir tirando e seguir avanzando. O mismo sucede con calquer tipo de material gráfico, calquer fotografía ou outro tipo de material gráfico e tamén con calquer outro tipo de documento relacionado con mar. Todos estes documentos que se nos ceden serán inmediatamente digitalizados e serán devoltos aos seus donos. O sea, que a nosa idea non é facer un arquivo de materiais, senón que é facer un arquivo de imágenes digitalizadas de todo isto que vos acabo de comentar. Así que mirade con calma, hai moito que ler e ide aportando aquela información que consideredes que haxa que aportar. Dentro desta sala temos 3 exposicións. Vamos a deixar a de Carlos para o final, en a que é a máis importante. Empezamos con unha exposición de acuarelas de Xosé Iglesias, que é unha exposición que arranca nesa esquina e está nas paredes dese ángulo. Hai 6, 8, 10 acuarelas e hai 2 esculturas en madeira, que son dúas baleiras. Xosé Iglesias é un mariñeiro que naceu en Sé, como din eles, no ano 1975, por tanto é novo, dedicouse desde moi pequeno ao mar, fixo campañas en Terranova e últimamente ten un barco propio con base en Coruña e sae todos os días a pescar e, por tanto, hoxe non nos pode acompañar, ainda que ele estaría encantado de poder facelo. É un home con unha gran sensibilidade hacia os temas do mar, moi preocupado polo futuro do mar e tamén é moi reivindicativo, iba a decir mundialmente coñecido. Douse a coñecer a través de colgar en YouTube, un momento dado, un vídeo no que desde o mar fai unha protesta sobre determinadas normativas da Unión Europea que afectaba ao mundo do mar en Galicia, e ese vídeo parece ser que se difundiu dunha forma moi amplia. Ese é Xosé Iglesias. Xosé Iglesias, adiante, por aquí tedes 2 sitios, se queres pasar, Xosé Iglesias é un home do mar e ademais é unha persona con unha gran sensibilidade, como demostra esta obra plástica deles. O tema fundamental son os barcos, e hai barcos que fan unha metamorfosis que se convirten en baleas. Aparte disso, fai unhas representacións fantásticas, uns polos que andan por aí saltando,
un faro, o faro de fe, en vez de lanzar señales de luz, lanza bareas. Decíamos que na súa sensibilidade, a partir destas acuarelas, ten editado un libro que se chama Nación Mar, hoxe non o temos aquí, pero non xa o tenemos, porque queira follealo, e ten editados 3 libros de poemas, é un poeta tamén. E aí hai o último poemario que editou. A segunda exposición que vos quería adiantar é unha exposición de fotografías. Ten por título El mar es más que un paisaje. Colleus este título a partir dun verso de Luis Eduardo Aute. Son fotografías de Francisco Pillado González e quen me corrixe é a persoa que xestionou ca familia a cesión destas fotografías para poder expoñelas aquí. As fotografías son todas de temas mariños, formaban parte dunha exposición moito máis amplia que estivo fai 5 anos na sala de exposicións da Coruña e que están editados en formato libro, e ali tedes o libro onde están estas fotografías deste fotógrafo e algunhas máis. Era un fotógrafo amateur, non era profesional. En Coruña, na súa época, anos 40 e 50, houve un grupiño de fotógrafos que sin vivir da fotografía dedicaronlle moito tempo e teñen unha produción de miles de fotografías. Lamentablemente, como pasou cas fotografías de Francisco Pillado, parte desas fotografías se perden porque, lamentablemente, nos círculos familiares, no seu momento, non se valoraban no que valieron. As fotografías están acompañadas, pois escolleuse o verso este de Luis Eduardo Aute, están acompañados dunhos breves poemas que, de alguna forma, gardan relación co mar. E a selección de poemas tamén se debe a Julia. Así que, cando despois estés vendo a exposición, calquera aclaración sobre as fotografías ou sobre os poemas, pois ela os vai atender encantada. Que agora poña a cara que pongo. Vale? As relacións familiares son así, non llevamos a facer. Vale? Hai que agradecerlle á familia que nos cedera as fotografías como elas cederon xa montadas. E a cuarta exposición, a gran exposición, é a das maquetas. Vale? E o protagonista aquí nos acompaña, vale? Carlos Galindo, que xa é coñecido de todos vos. De alguma forma esta exposición ten un elemento que engarza ca primeira, e é poñer de manifesto que dentro da parroquia hai cousas que son dignas de ser presentadas. Vale? Eu, lamentablemente para mí, descubrí esta colección de maquetas relativamente fai pouco, e o primeiro que lle dixen cando alguén dixen isto hai que expoñerlo. Vale? Entón, tiramos del para ter aquí a exposición e tiramos del, ainda que sei que non lle gusta moito, para que tome a palabra e la presente. Así que, Carlos, todos serios. Estou presentado. Vou falar brevemente do que é o modelismo naval, do que fan os modelistas e todo relacionado con o modelismo. O modelismo naval nace como consecuencia de facer algo en pequeno para transportalo ao tamaño normal dun barco. Claro, se ti faz un barco e empeza a ter defectos, non se poden abañar. Entón, o que fai o modelista profesional, sobre todo nos primeiros séculos de modelismo, é facer un modelo e ese
é onde se ven os fallos que pode ter o barco. Nos siglos XVI, XVII e XVIII, o facer un barco de madeira era un tema complicado. Requería moito traballo, moita madeira, cometer un erro, pois era un desastre. Entonces, facían o modelo, comprobaban no modelo os erros que podía haber e os correxían. De feito, foi unha profesión hasta non fai moitos anos, porque o modelismo pasou de ser unha profesión a ser unha afición. O modelista profesional desaparece porque empeza a haber sistemas de comprobación de erros nos barcos que son moito máis sofisticados. Exemplo desto temos, por exemplo, no canal de experiencias hidrodinámicas do Pardo, en Madrid. Aí fan comprobacións con cascos de barcos, modelos que utilizan para ver como corta o mar, para ver como reacciona cas olas, e todo isto. Entonces, aí xa vemos que hai un principio. Últimamente, xa os modelos desaparecen porque os programas informáticos en 3D e todo eso, as correccións xa se fan nos ordenadores. Entonces, o modelismo naval queda como unha afición. Eu collín a afición, bueno, xa moi pequeno. Xa facíamos barcos con cáscara de pino, e nos botábamos o agua, e despois, xa un pouco máis maiores, facíamos con navallas, e tamén, os botábamos o agua, aí van, e aí quedaba a cousa. Eu tuve unha época despois, entre o bachiller, empezar a traballar e todo eso, que deixei o modelismo aparte. Pero, cando empecé a estudiar náutica, que foi cousa tardía, un verano de vacacións, fixen un modelo pequeniño verde que ali, porque encontrei uns planos na biblioteca de Villa García, na biblioteca municipal. Entonces, bueno, pois fixen ese por facer, por pasar o rato. Despois tuve un período de navegación e todo eso, non pude facer moitos modelos. A continuación, despois fixen este modelo que de aquí, un velero tamén, pasaron os anos e fui facendo algún modelo máis. Os modelos que fixen máis cantidad foron despois da jubilación. Ao jubilarme, tiña tempo, e empecé a facer modelos. Os modelos dan chollo, sí, dan moito traballo, porque hai que ter moita paciencia para facerlos, hai que... bueno, en fin. Entonces, bueno, aí vedes o traballo que fixen, entonces, bueno, vou explicar un pouco como se fai un barco de modelo. En primer lugar, vou enseñar os planos, porque para facer un modelo hai que partir de uns planos, e son os planos de unha embarcación que ten moitas velas, alá atrás, chamase Elena, e foi como consecuencia de un viaxe que fixo a miña sobrinha en un barco, o sea, en ese barco. Entón, lle dixen que falara co capitán para que, a ver se lle podía dar os planos para facer o modelo. Os planos dos modelos son os mesmos que os do barco, non cambia nada. Simplemente, o único que faz é reducir a escala. Faz unha escala menor. Normalmente os modelos andan por escalas de 1,50, 1,45, 53. É a escala normal dos modelos, claro. Aquel barco, eu vos vou enseñar os planos, porque me mandou os planos do barco. Eu quero que vexades como son os planos. Vedes, este é un plano do largo. Temos despois un plano da cubierta, que é fundamental.
Este é un plano que fixen eu para colocar as camaretas, os tambuchos, todo eso. Xa coloco no barco toda esa documentación. Vamos a deixar aquí a ver, pues, si alguén quer mirar despois, miramos. Este é a parte das seccións do barco. Estas pezas, despois veredes cando pasas fotografías, porque estes planos os vedes ali naquele dibuixo, xa os vedes ali. Estas pezas son as que se van a cortar para facer as distintas seccións do barco. O barco, fixen isto así un pouquinho para que veades, o barco vai dividido en seccións, que son as seccións que vos digo. Estas seccións teñen unha forma, cada unha determinada, que dan forma ao casco. O primeiro que se fai é facer a parte central do barco e despois instalar as seccións. Unha vez instalada esa sección, se pon a cubierta co fin de que o barco non se mova, porque senón faría así, entonces chegaría un momento en que ao mellor, cando terminas de facer o barco, está así torcido. Ponse a cubierta, que é fija, e despois empezase a poñer toda a tablilla. E por último vou enseñar o velame, que vai parecer unha cousa complicada, e que o é, pero non tanto. O velame daquele barco, mirade como é. Entonces é necesario, porque hai que facerlo. É o branco que está ao fondo. Si, aquel que ten tantas velas. Non, menos. Despois, en modelismo, podes facer título ao barco ou podes comprar as pezas e construílo. Temos, por exemplo, este que se lle ve todo ao costado, que é a Monti, que está construído en parte por un lado por outro non, para que se vexa por dentro, pero é todo comprado. Todas as pezas son compradas e o que hai que armado. En cambio, hai outros, por exemplo, o Viveiro, que o fixen eu, bueno, casi sin planos, o que veía nas fotos. Bueno, agora vou falar un pouco de cada barco. Este barco de aquí é o Clipper. O Clipper é un dos últimos barcos que hubo de vela. Chamabanlle que eran os barcos da ruta do Tejo, porque iban a dar a volta polo Cabo de Buena Esperanza hasta a India, Australia e todo por aí. E foron os barcos máis completos que hubo no velame, o sea, os máis veloces, chegaron a alcanzar hasta os 30 nudos. 30 nudos son alrededor de 40 e pico de kilómetros, eran moi bons navegantes. O Aponti ten unha historia curiosa, porque foi un barco que fixeron, era un mercante, o apañaron os ingleses, era inglés, o apañaron os ingleses para facer o militar, e foi a buscar o árbol do pan a zona da India, por aí, para leválo a América, sobre todo a Haití, que era onde tiñan apiñados aos esclavos, e darles de comer. Era unha comida barata, relativamente, e entonces, pois, era o método que tiñan. Total, que os científicos foron no barco a buscar plantas a India e por aí. E, cando chegaron, era mala época, entonces colleron e esperaron a que os científicos decían: si levamos ahora as plantas,
van secar, temos que esperar a que sea a época de plantalas. Entón, quedamos a esperar, cando saliron ao mar, despois de varios meses, parte da tripulación quedou con o personal dali, e non querían marchar, claro. Total, que o capitán os obrigou a marchar. Entonces, cando estaban de viaxe, o primeiro oficial, xunto con varios mariñeiros, apoderáronse do barco e fixeron un motín. Entonces, colleron ao capitán e algúns tripulantes e os meteron nun bote con víveres e auga e os deixaron abandonados. Estes, tarde ou temprano, puderon chegar á tierra e engancharon os barcos de guerra ingleses aos outros, os meteron a todos na cárcel, algún o matarían, e aí acaba a historia da monte. Ao final, terminou levando as plantacións para os negros de América. Era unha época de esclavismo, naturalmente, transportaban os negros desde África para América, era para darles de comer. Aquel outro barco que hai ali, aquel máis pequeno, ese é un barco de cabotaje, é un barco pequeno, era de 100 e pico de toneladas. É un barco pequeno de cabotaje que fixeron uns irmáns nun astillero en Inglaterra, non, en Escocia. Ese barco é moi bon navegante, porque ten poucas velas cuadras, ten cangrexa, é moi lixeiro, é moi voluminoso, o que quere decir que podía levar moita carga. Foron dos últimos barcos que hubo de vela. Enseguida viñeron os barcos de vapor, que tampouco tiveron moito éxito, porque os barcos de vapor, como tiñan que levar carboneras e todo eso, non quedaba sitio para a mercancía, entonces non daba moito resultado. E despois dos barcos de vapor xa pronto viñeron os motores diésel e empezaba a haber barcos xa con motor. Aquí, por este lado, podemos ver esta embarcación é un vaporeto, que lle chaman en Italia. Isto vin eu unha vez que fun a Venecia. Estos son os que andan por Venecia. Eu ao principio pensei que eran privados, pero resulta que son taxis. E subes ao museo que costarán. Pero bueno, suben, o conductor vai aquí diante, e dentro da caseta van os viaxeiros. Se o vedes en fotos ou en películas, moitos viaxeiros xa van de pé aquí atrás. O sea que é un barco. Ademais, é curioso porque a hélice é como se fora fora borda, pero é intrabordo. O sea, o motor vai dentro, pero a hélice gira como se fora do motor fora borda, non leva timón o barco. É sin timón. Bueno, este é o rei das motoras, o Riva Aquarama. Deu bastante traballo, é un barco que me deu moito que facer, porque hai que lixar moito, pasar a lija e barnizar é complicado. É un barco moi bonito porque destes barcos fixeron, penso que uns 180, unha cousa así, e son carísimos, claro. O último que me enterei que venderan costou €500,000, porque aquí a cousa non é broma. Ese é un pesqueiro no Cantábrico. Estes barcos se dedicaban a pesca do bonito en verano, pero eran polivalentes, andaban en inverno a merluza, o pincho, o que era o pincho, e despois, a principios de verano, andaban a sardiña. Bueno, andan, porque estes barcos ainda xen funcionando. E no verano, xa meses de julio, agosto, hasta setiembre, van ao bonito. O bonito con curricán, normalmente, porque xa sabedes que os vascos pescan con cebo vivo, pero estes barcos pescan con curricán. Ese xa vos dixe que era o primeiro que fixen. É un clipper moi primario, porque, bueno, ese o fixen todo inteiro, non comprei nada.
Despois temos aquí algúns veleros que estes levan ao mellor unha familia ou un grupo de personas se queren participar nas maniobras de vela e tal, pois participan, e se non, pois van de paseo, sin máis. Este barco tamén é moi curioso, porque este barco, non sei como conseguimos os planos, non? Nos vir a Sara. Non me dices ti, Sara? Alguén me deu os planos deste barco. Este barco é moi curioso. Este barco... Sí, teño que... Este barco, se o vedes, ten moito corpo, boa quilla, é un barco que navega moi ben, e deu máis dunha volta ao mundo, é un barco que anduvo por a zona de Sudáfrica, anduvo por o Estreito de Magallanes, anduvo por moitos sitios. Este xa o falei dele, é o Helena, onde estuvo a miña sobrinha. Ese tamén o fixen eu. Podo enseñar como o fixen. Deu bastante traballo, pero o fixen, como podedes ver, aí están, non sei se estou. Aí están os planos, sabedes os planos que vos enseñei. Aquí podedes ver xa como están dibuixadas as seccións para cortar. Aquí xa están cortadas, xa están listas para montar. De feito, xa hai unha montada aí. Aquí xa están todas as seccións postas e teño listado ali a cubierta para poñerlle encima, centrar o vento, para que quede dereito. Aí vedes que como se montan, como se van armando. E aquí xa vedes que está posta a cubierta e xa empecé a poñer o que é o casco, as tablillas do casco. Aquí xa vai o casco medio feito, e vai quedando o hueco para poñer a quilla, porque é moi larga, xa non sei que... Aí está o hueco da quilla, e aquí xa está pasada a lija, xa se ve que está bastante vicinho. E aquí, en esta foto, vedes que estou facendo tres. Aquí xa está adiantado, este estou poñendo a cubierta, este estou montando o costillaje. Aquí xa estou poñendo o pau, os outros xa van indo para diante. Estas son pezas que eu fui facendo, aquí irás facendo, para poñer as lumbreras, a camareta, entrar na camareta, aí a tedes, a entrar na camareta, aí máis. Xa vedes que vou facendo varias pezas iguales para ir montando en cada barco. Aquí xa está máis adiantado, un xa está rematado, e os outros dous, ese estou montando un cubierto e outro está pendiente de facer. Esta tamén, vedes que aí están os tres barcos, xa casi arbolado. Está aquel con velas, aquel xa ten a arboladura, e este, como vedes, os fios soltos, estou montando a arboladura. E aquí xa casi va. E aí están os tres, e máis xa empecé a maqueta deste barco, do Ribeiro. Bueno, pois, esos son eses barcos. Despois, este barco, por exemplo, este é un velero de competición de Copa América. Isto é unha bala. Estes barcos eran xa vedes que afilados son, eran moi rápidos. Estes non fixeron porque resulta que había competicións na Copa América e cada un levaba un barco distinto, había que facer compensacións, era un problema. Entonces, chegaron á conclusión de que o mellor de todo era
facer un prototipo e que todo o mundo competira co mesmo prototipo. Isto sería como un Fórmula 1. É da época dos anos 20, 30, chegaron aos anos 40, pero despois que a Guerra Mundial xa empezaron a perderse, foron desguazando. Queda algún, pero pouco. É un barco moi bom. Comparable cos yates que hai agora, cos veleiros de competición que hai agora. E por último, fixen eu como pude, porque tiña pouca información. É o viveiro, bueno, xa sabedes a historia dos viveiros. Como era un tema de aquí, de redes, de a xente que foi a Cuba e todo eso, pois deuseme por facer un viveiro. Precisamente a meu cuñado, foi para que o fixen, e despois fixen outro para mí. Bueno, xa vedes, barco sencillo, os últimos barcos a vela, non ten hélices, é todo velero, ten unha maniobra moi fácil, dúas velas triangulares, a popa triangular ou cangrexa, outros levan cangrexa, dúas cangrexas. Cangrexas son estas velas cuadradas. Uns levan cangrexa, outros levan triangular. Bueno, son maniobras moi sencillas, xa vedes que teñen poucos cables, pouca cousa. Os manexaban moi ben. Aí tedes un pouco a historia de cando iban a pescar. En este, quitelle as tapas das escotillas, se queredes con cuidado de mirar, e podense ver os furados, porque estes barcos levaban furados as bodegas. Entonces, o peixe, claro, por onde flotaba o barco, era por onde estaba o nivel de agua na bodega. Entonces, botaban o peixe aí, o que pescaban, e en unha das bodegas levaba unha bodeguinha máis pequena que as outras, que era onde levaban o cebo vivo, levarían sardiña ou cousas así, para pescar as chernas ou os sargos e todo eso que pescaban. E o cebo era vivo e tamén o peixe era vivo. Cando non podían, cando se lles morría, baixaban, me imagino aqueles por ali pateando entre as chernas, entonces o que estaba morto o collían e o salaban. Era importante chegar co peixe vivo, porque era como mellor o pagaban tanto os restaurantes como a xente. Damos conta de que Cuba en esa época era, bueno, había moito americano, tiña un nivel moi altísimo. Entón a exigencia de consumo de cousas era do mellor. Esta xente, pois, se dedicaba a eso, a pescar así. É todo o que vos teño que decir. Se tenéis alguna pregunta, alguna cousa que vos interese, vos intentarei aclarar. Pois igual, vostedes aquí queredes ver a exposición, aproveitades que está Carlos e disfrutades un pouco. De todos os xeitos, de cada banco fixo unha ficha técnica. Están os datos do barco e están os datos das maquetas. E aparte disso, cada barco tamén ten unha ficha na que se ve unha fotografía, cando hai fotografías do original, do barco que serviu de modelo, e cando non hai unha fotografía, buscaronse pinturas que no seu día se fixeran deses barcos. Entonces, está Carlos, ten perfectamente documentado todo isto. Aparte de eso, Carlos, contenes que cousas colocaches por aí, as pezas extras. Aproveitando a exposición, tamén puxe algunha peza que tiña en casa de
aparatos que se usaban nos barcos antiguamente. Bueno, non tan antiguamente, mira, aquí temos un sextante, é miniatura, non é un sextante real, porque o sextante real é bastante máis grande. É miniatura, pero era para mirar as estrellas, nas estelas, mirabas a altura e facías o cálculo e sabías a posición do barco. Era un aparato de medir alturas, simplemente. Moi exacto, porque realmente darnos conta de que un minuto de arco é igual a unha milla, o sea, a 1 km 800 metros, un minuto. Darnos conta nun arco destos que ven en grados, un minuto é ínfimo. Así temos unha esfera alminar. Isto era moi antigo, é curioso porque o que fai é de, entendendo que isto é a Terra, gira a Terra e xa nos dá, aquí van marcados o Ecuador, os Cáncer e Capricornio, os trópicos e a línea polar. Entón, isto usaban eles para mirar a posición do Sol e todas as cousas. É un aparato moi antigo que realmente non se usa xa neste mundo. Pero, sí, en aqueles tempos, sí que usaban. Te chego aquí, Carlos. No, isto comprei. Estes aparatos comprei. Este é un astrolabio. É un astrolabio, usaban, é moi antigo. O astrolabio é un aparato antiquísimo, era do tempo dos griegos, e por aí. Sin embargo, no siglo XVI, XVII, ainda utilizaban. Simplemente isto gira e mide ángulos. Mide ángulos para situar ou ben unha estrela ou ben un objeto, comparado co rumbo do barco, pois calculan o ángulo que fai. É unha curiosidade máis. Este é un reloj de sol portátil. Curioso, ten unha brújula para situalo ben, ten un nivel para que quede ben horizontal e despois estas cousas oriéntase na dirección que queramos e máis ou menos dá as horas. E nos barcos era un problema moi grande, os que navegamos hai poucos anos, antes de que houbera o GPS e todas as cousas, que tiñamos que facer os cálculos, para nós era moi importante a hora. E xa non digo para o siglo XVIII, siglo XVII, siglo XVIII, que para situarse, sabedes que tiñan que coller unha hora en un puerto e levar esa hora. Pero hai daquel que perdera a hora no barco, porque o queimaban vivo, porque ao perder a hora perdían a situación. O sea que era un problema o tema da hora. A mí me parece que non teño nada máis. No, eso é todo. Bueno, pois... Moitísimas gracias, Carlos. Non sei se quedou suficientemente claro na entrada. Moitísimas gracias a todas as persoas que colaborachedes aportando material gráfico e información que é a que aparece aí reflexada. Non vou a dar a relación da xente por non olvidar a ninguén, pero aí están postos os nomes. Acorda todo o maio. No, eso toca xa ti ahora. Todo a mí, vale. Non sei por onde ir. Hai uns papeliños aí para facer as aportacións oportunas. Horarios para ver a exposición, se podedes quedaros aquí todo o tempo que queirades, aproveitando máis
Carlos. Carlos vai estar noutros días tamén.